O Mauritania, o Yucuncún e o Golfiño impuxéronse na regata Cenor. A proba que une Portonovo e Boiro contou con 16 participantes nas tres categorías. As regatas náuticas son un clásico do verán e esta fin de semana tomou protagonismo a regata Cenor. A mítica proba cumpriu 30 anos de travesías e de conexión entre Portonovo e Boiro e nesta ocasión das tres embarcacións deronse cita na proba. A CRA 12 Pescamar tivo 4 participantes e na primeira xornada, a vivida o sábado e que rematou no Náutico de Barraña, o triunfo foi para o Mauritania do Arousa Norte, seguido de Quembai, de Agüete e de La Fanciulla, mentres que no regreso a Portonovo o Mauritania veu a ser o máis rápido en cubrir a distancia, proclamándose campeón. Na categoría Cruz Cenor había 8 inscritos e houbo unha boa disputa entre o Youncouncou 3 e o Cactus Digital, os dous do Náutico de Portonovo. A primeira regata estivo dominada polo Cactus Digital, que fixo mellor tempo que o seu rival, que finalizou segundo, co trotó do Náutico Beluso como terceiro. O domingo a saída foi do Náutico de Barraña e nesta ocasión o Youncouncou 3 tomou a dianteira para superar o Cactus tamén na xeral, arrebatándolle o triunfo. O portugués Racer finalizou terceiro nesta segunda proba para acabar tamén terceiro na xeral. E por último estivo a categoría Clásicos. Houbo 4 participantes e na primeira manga o mellor clasificado foi o Casandra do Náutico de Portonovo. Golfiño do mesmo club firmou o segundo mellor tempo na chegada a Boiro e o Dase 4 pechou o podio. Na derradeira etapa o Golfiño levouse o triunfo por diante do Hunters Moon de San Vicente do Mar, polo que o Golfiño proclamouse gañador por diante do Casandra e do Hunters Moon.